Pois ola a todos, por aquí dando a cara. Neste caso, o que vos traio nesta presentación é unha serie de ferramentas, de recursos ordeados en nivel de dificultade para a gravación de cada un dos vosos vídeos, vale? Entón, vamos a comezar cun nivel básico. Neste nivel básico vamos a empregar unha ferramenta que vos pode resultar moi familiar porque é a aplicación Canva. É unha aplicación que, como veremos, é unha aplicación moi intuitiva na que vades poder ir descubrindo por vós mesmos cada unha das posibilidades tan grandes que nos ofrece. Xa falamos dela no tocante á xeración de subtítulos para o noso vídeo e no que nos centraremos hoxe será na edición do propio vídeo, en como colocar unha transición, en como facer unha duración dun vídeo, en como acortar, en como prolongar, en como engadir imaxes ao noso vídeo. Ben, na seguinte diapositiva deixovos cun tutorial realizado por min no que poderedes ver algúns dos aspectos máis básicos desta aplicación. Vamos entón con este mini tutorial rápido sobre o emprego de Canva no tocante á edición de vídeos. Como sempre, no noso buscador de Google poñemos Canva, dámoslle, entramos na aplicación e eu, no meu caso, xa teño aquí guardado o proxecto co que vos vou a explicar o tema que a min me interesa, vale? Que este de aquí. Entón, clicamos. Se non temos o proxecto creado, simplemente dámoslle a crear un vídeo con plantilla en blanco, vale? Eu, como xa o teño aquí, o que vou facer simplemente é clicar e un requisito imprescindible en cada un dos nosos vídeos é que sempre que fagamos un vídeo ten que ter esta portada, a portada do noso blog, a portada do noso programa Artivisións, e arriba, sempre neste tipo de texto, o tema do que imos a falar. Neste caso, neste vídeo de exemplo, pois falaremos dos pintores do impresionismo. Fixadevos, aquí xa vos aparece o tema dos segundos que dura esta introducción. Vos fixades, non? Vale, podemos aumentalo máis, se queremos, para prolongar a duración ou ben acurtalo sen ningún problema. Damoslle aquí e acurtamos. Fixadevos, neste principio, se vos fixades, hai unha pequena animación neste aspecto. É moi sinxela de facer, simplemente temoslle que dar a efectos e en efectos pois temos, por exemplo, a decoración, non? Laranxa e blanco. Pero se lle damos a animar estas tres círculos que aparecen aquí, pois poderemos lle dar, pois, por exemplo, a subir, paneo, fundir, o efecto que máis nos guste, vale? Ben, agora vos podedesme preguntar como facemos para engadir un proxecto que xa temos cargado na nosa computadora. É moi sinxelo, damoslle aquí a engadir unha páxina e nos ímonos a esta barra lateral que debedes de ter presente. Nesta barra lateral, vedes que pon aquí subidos. Ben, eu como aínda non teño subido o vídeo, vou facer o seguinte. Doulle a subir arquivo, e en subir arquivo importo do meu ordenador este vídeo que descargueu de YouTube como exemplo. Vedes que poñen aquí impresionismo. Este sería o noso vídeo onde vos estaríades falando e explicando cada unha das obras, vale? Ben, daremos a cargar. Vedes que tarda un chisquiño en cargar. Eu, como xa o teño aquí cargado, xa o vou a importar directamente. Fixadevos, é un vídeo que eu extraín de internet. Non me interesa agora que estou falando a música, polo tanto, vou ir aquí, darlle a audio e silenciala, vale? Ben, agora vedes que este vídeo dura 3 minutos 11 segundos, nada menos. A min, por exemplo, esta parte non me interesa, polo tanto, vou na borrar. Como a borro? Deste xeito. Interésame só quedarme co tema de Monet, impresión sol naciente. Daquela o que vou facer será ampliar o meu vídeo para que cubra toda a pantalla e recortalo. Como vou a recortar? Vouno recortar da seguinte xeito. Voulle dar neste vídeo a Control C no meu teclado
Ireime aquí ao extremo último do vídeo e darei a control V. E agora voume dedicar a recortar este primeiro vídeo que a min non me interesa moito e só me vai interesar a parte correspondente a este fermoso cadro de Claude Monet. Vale? Ben, e agora vou seguir recortando porque me interesa falar continuación deste cadro de Renoir. Ben, se vos fixades, non hai unha transición entre un vídeo e outro. Fixadevos, estou aquí, doulle a play, aparece directamente, moi bruscamente. Querémolo poñer un pouco máis fino, con máis clase. Pois damoslle aquí, a engadir unha transición. Fixadevos. Voulle dar, por exemplo, a barrido lineal, para que aparezca como unha pequena cortina que nos faga unha transición entre Monet e Renoir, por exemplo. E podo facelo incluso hacia arriba, hacia abaixo. Interésame, por exemplo, facelo hacia arriba. E incluso lle podo poñer os segundos que vai durar esa transición. Vamos a dar a play para ver como nos quedou deste xeito. Vale? Fixadevos. Ves que bonito queda? Queda moi ben, vale? Ben, que outras cousas podo realizar en Canva? Ben, podo engadir un texto no meu vídeo. Damos aquí a añadir un título e, por exemplo, vamos poñer aquí hola, que tal, por así dicirlo, non? Ben, fixadevos. Solo con poñer ese texto xa me queda guardado. Voulle dar a play. Hola, que tal? Non me gusta como sale ese hola, que tal así corrido hacia un lado? Pois doulle a animar. E dándolle a animar, apareceme, por exemplo, aparecer ou cortina, que sale hacia abaixo, non? Pois aí o temos. Tamén podemos establecer a duración de ese texto, vale? Como vedes, xa vos vou contando, é unha aplicación moi intuitiva. De feito, hasta podo engadir, pois, por exemplo, elementos. Podo engadir un GIF, como estades vendo agora, podo engadir unha imaxe, podo engadir un montón de aspectos. Ben, última pregunta que me podedes facer. Como fago o Pilar para coller o meu vídeo e pasarcho a ti? Ben, pois doulle aquí a compartir, doulle a descargar, sempre en vídeo MP4, o que nos di como as sugerencias, a calidade é a óptima, e damoslle aquí a descargar, e a continuación xa se nos descarga o vídeo. Tardará un pouco en cargar, pensade que é un vídeo que vai ter unha gran cantidade de peso e polo tanto tardará en cargar, e xa estaría. Cando este cargado, enviádemelo e xa o teríamos. Ata aquí o tutorial con respecto a Canva. Un tutorial moi básico. Neste caso, destacamos unha segunda aplicación, ferramenta para a edición dos nosos vídeos, para engadir quizá máis contenido aos nosos vídeos, como é HeyGen. Se vos fixades aquí arriba, o nivel xa é un nivel difícil, posto que a aplicación, está en inglés, aínda que posto que o voso curso segundo de bacharelato non tería que ser un problema, pero require un pouquiño de máis destreza digital para poder realizar este tipo de proxecto. Deixovos seguindamente cun tutorial como no anterior caso para que vexades pois de que trata. Nos realizamos unha IA un avatar da Gioconda. Pois agora o que vamos a facer é a empregar esta ferramenta. Estamos en Google como sempre e vamos a marcar HeyGen. É unha app, HeyGen AI Video Generator. Eu xa estou dentro da páxina, pero para metervos vos, solo lle tedes que dar a login, entrar, pero con as nosos contrasinais que xa sabedes que vos lo facilitarei eu. Ben, se vos fixades, o que tedes por aquí é este apartado. Nos o que vamos a facer é a crear un novo proxecto. Eu xa creei un, simplemente volo vou ensinar como se fai, vale? Pero simplemente sería welcome to HeyGen e ya creamos nuestro primer vídeo, que sería este, vale? Entraríamos aquí
se vos fixades, o que quería facer eu era editalo, edit as new, vale? Perdón, máis que nada para que vexades como se fai. Ben, eu collen a Mona Lisa, pero podedes coller un montón de avatares que hai, incluso facer un fotoavatar. Fixadevos, hai a Mona Lisa, un montón de figuras, Shakespeare, vale? Temos incluso o estudio Avatar, é dicir, persoas reais que poden falar nos nosos vídeos, vale? É moi divertido, non? Poder realizar un vídeo así. Se vos fixades, eu xa creei un, porque era un pouco complicado, non? Facer o tutorial e aínda por riba falarlle o avatar. Pero se vos fixades, pois bueno, voulle dar a play para que escoitedes e vexades un pouco como funciona, vale? Voume calar eu agora. No vídeo de hoxe comezaremos a falar do Renacemento. Ben, vos aquí gravadesvos, vale? Recordez, dadeslle a gravar. E agora o que vamos a realizar, que é bastante sinxelo, será pois engadir un Steam background, es decir, un fondo, vale? Podemos engadir, pois, por exemplo, un fondo negro, o fondo que nos queramos, vale? E podemos tamén facelo ou ben en portrait, neste formato máis para teléfono móvil, ou ben en formato landscape, que será máis necesario, pois, por exemplo, para os nosos vídeos, vale? Logo o que faríamos será darlle a submit, pero podemos dar tamén a preview, onde veremos, pois, por exemplo, como está quedando o vídeo. Fixadevos. No vídeo de hoxe comezaremos a Vale, e agora vamos dar xa falar do Renacemento. a submit. Eu son Submit a Mona Lisa, anyway, submit. a Gioconda. Pintoume Leonardo da Vinci. Ben, e aquí tedes, por exemplo, o caso do noso vídeo creado, vale? Perdoadelle que quitei. Eu son a Mona Lisa, a Gioconda. Pois este sería un xeito un pouco interactivo e divertido de realizar outra edición de vídeo. Gracias.